O proxecto de conservación da Estrada Ourense 413 no treito da subida ao seminario contempla un investimento da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras de máis d'1 millón de euros. O Goberno galego redactou o proxecto que serve de base para executar as obras de mellora nas rúas de titularidade autonómica dentro do Concello de Ourense e que inclúen melloras de firme, melloras nas beiras rúas e na accesibilidade. Tras a primeira reunión mantida cos veciños hai uns meses e tras escoitar as súas demandas e suxestións para axustalas ao proxecto técnico, a Xunta presenta agora o Plan de Actuación Integral que mellorará as condicións de mobilidade da veciñanza, co compromiso por parte do Concello de Ourense de asumir a titularidade da rúa unha vez rematada a intervención. As actuacións previstas consisten na renovación e ampliación dos distintos servizos municipais, como abastecemento, saneamento e unha nova iluminación pública. Tamén se vai levar a cabo o soterramento das liñas de electricidade e telecomunicacións e vaise incluir varias preinstalacións de servizos como a rede de semaforización. Así mesmo, tamén se vai acometer a ampliación das beiras rúas, a reordenación das interseccións, a ampliación dun novo firme e a renovación de toda a sinalización horizontal e vertical. Esta intervención encádrase no conxunto de actuacións que a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras ten previsto desenvolver en Ourense para a conservación das travesías autonómicas no núcleo urbán, que conta cun investimento estimado de preto de 3 millóns de euros.